Na Asociación de Escritores en Lingua Galega temos aberta unha sección que se chama Palabras con Memoria. Nace coa intención de revivir palabras que viven na rúa e nos cómbaros e que non viven nos dicionarios. Esas palabras había que recollelas algún día. Cando teñamos unha suficiente abundancia de palabras recollidas, facer un dicionario que se podería chamar o dicionario do escritor. O máis bonito é que todos os meses temos unha bagaxe de palabras importante e que non é decrecente, senón todo o contrario. O que se lles pide é que a palabra, o significado, o lugar de escoita, e despois nos poñeremos quen achega esa palabra. Tamén cumpría que a xente, cando achega a palabra, poña un exemplo do emprego desa palabra. Algúnas teñen unha sonoridade extraordinaria e unha beleza que xa solo pola beleza, a parte do significado, xa paga a pena recollelas. Ben falado. A planta que dá espigas. Sí, Mitch. Que dá un castiñeiro? Castañas. Mas como sabes? Que cousa máis bonita iso de recoller palabras que un percibe que están quedando en desuso e poñelas na rede para que non se perdan. Hai moita xente que fai o mesmo dende hai moito tempo con refráns. Un dos que nos mandaron últimamente é un que fala das castañas e di: levar castañas a Galicia é che cousa de risa, porque as castañas en Galicia son tan propias como poden ser as olivas en Andalucía. Por iso, a este tempo tamén lle chamamos a castañeira. Así que xa saben, a recoller palabras, refráns e castañas e disfrutar da natureza. Ata outro día.